Hola a todos, benvidos un domingo máis á revista Fin de Semana. Se onte comezábamos o programa Cultivando o Voso Interior, hoxe permitídeme que faga o propio co exterior. Os consellos non son meus, que non me atrevería tanto, senón dunha entendida na materia. Cantas veces non pasaríades por ela, pola rúa máis concorrida de Compostela? Falamos evidentemente da Rúa do Franco. A un lado e outro está a teigada de establecementos hosteleiros onde recalan os turistas e frecuentan os compostelans. Imos dar unha volta por ela. Contra as 11:30 da mañá arrancaba en Vigo a 10ª edición do Festival Aéreo. Alo volvemos con Pedro Rielo. Hola de novo, Pedro. Moi boas de novo, pois seguimos aquí. Colabora, non? Na celebración bueno. Das festas, que non sei se sería desexable, por exemplo, no caso de Santiago bueno. De Compostela, ou se segue facendo en mens, non? Non nombramos a nadie.